Bueno, nestas xornadas que estamos facendo aquí na Gudiña con máis de 150 gandeiros, queremos de algunha forma aproveitar para facer unha reflexión sobre o papel que ten que xogar as ganaderías en extensivo na xestión do territorio na loita contra o lume. E, polo tanto, a primeira dos temas que estamos tratando é a exixencia á propia administración para axilizar o máximo posible o pago dos danos causados pola vaga de lumes que vai facerse a case ahora un ano que houbo. En segundo lugar, queremos trasladar tamén o debate de que papel teñen que xogar as explotacións como verdadeiros xestores do territorio, como verdadeiros traballadores deses cortalumes naturales que é onde se terminan atacando os incendios cando chegan aos prados e ás leiras cultivadas. E, polo tanto, ese papel de xestión do territorio ten que ter a súa propia compensación económica, porque, como vemos, cando se pide agora a limpieza das franjas, é imposible que persoas xa retiradas e xubiladas sean os que poden facer ese traballo. Polo tanto, valoremos o papel que fan as ganderías, os gandeiros, as agricultoras e agricultores nesa xestión do territorio. Polo tanto, é máis barato compensar esa actividade a agricultores e gandeiros que contratar empresas de servicios para facer esas limpiezas de montes. E, por último, trasladar un traballo no que é que para que haxa gandeiros e explotacións na montaña ten que haber rentabilidade económica e servicios públicos. A rentabilidade económica ten que vir por a viabilidade e a diferenciación do precio desa carne de calidad que produce Ternera Galega Suprema, e ten que vir tamén por a necesidade de ese traballo medioambiental e, sobre todo, cooperación na loita contra o lume. Non podemos ter que o principal activo, que os que conocen o territorio, que teñen maquinaria susceptible de poder axudar cando hai lumes, que sean excluídos por equipos profesionales, pero que non conocen o territorio, e, por lo tanto, desaproveitemos tanto ese parque de maquinaria como o traballo que les fan. Nese debate, conxuntamente con agricultores e gandeiros, estou seguro que van a salir unha serie de propostas que nos permitirán trasladar a administración para implicar máis a administración e gandeiros nesa loita e nesa xestión do territorio. E tamén vamos a analizar un pouco o gran problema que estamos tendo con novas enfermedades como EH, lengua azul, dermatosis nodular, que están quedando fora dos seguros gandeiros, que están quedando fora das indemnizacións homologables, porque dependendo do daño que se lle faga a un animal por un lobo ou por unha enfermedade, pois ten unhas valoracións e unhas indemnizacións distintas, e o que pretendemos é que calquer baixa dun animal nunha explotación teña unha valoración económica de acordo co mercado, tanto se está asegurada como se é indemnizable pola administración.